Isto non... Ai, sí. Ben. Vamos a deixar que a Mercedes se nos sente. Esta sí está. Sí. Sí. Ben, bueno, imos seguir ca seguinte sesión da xornada, unha sesión que se titula Contidos da Lei do Libro 2006, unha sesión que me toca presentar a min e facerlle aquí de teloneira a Carlos Amoedo Souto, que é profesor de Dereito Administrativo da Universidade da Coruña, colega, compañeiro, amigo, as tres cousas, e ao mesmo tempo eu creo que quizá é a persona máis acaída probablemente para facer isto que imos facer nesta parte da sesión, e explico un pouco por qué. A pesar de que eu creo que as persoas que traballamos no mundo do dereito somos bastante escépticos sobre as capacidades taumatúrxicas das leis, e entón seguramente vai coincidir comigo niso, é dicir, que seguramente desde fora do mundo do dereito se considera que as leis teñen un valor maior que ao final teñen con respecto ao papel que xogan. O certo é que sí que as leis moitas veces o que sirven fundamentalmente son como instrumentos, vamos a poñelo entrecomillado, propagandísticos, para orientar cara a onde se quere impulsar unha acción de goberno, porque ao final son os gobernos que meten as leis nos parlamentos e que nas consigue sacar adiante. Entón, eu creo que ese é o punto de inflexión que poden marcar as leis, que marcan liñas de orientación de cara a onde vai dirixir o camiño máis que outra cousa. E entón, Carlos Amoedo ten dúas virtudes fundamentais, ademais de outras, como que toca a guitarra, pero eso non ven a conto aquí, ten dúas virtudes fundamentais para explicarnos as tripas da lei. E as dúas virtudes fundamentais é que, por unha parte, un teórico, é unha persona que ven da academia e que fai bo o título de xurista no sentido de que conto unha anécdota que pasou unha vez na Universidade de Santiago discutindo que títulos había que manter e que non. Un químico dixo que a Facultade de Dereito podían pechala porque total calquera lei o boe. Entón, eu creo que os xuristas investigadores neso fan algo máis que ler o boe e probablemente esa parte que só pode aportar alguén que se dedica á investigación do dereito, e no caso de Carlos, ademais, eu creo que é casi a única persoa en Galicia que se dedica ao dereito cultural. É dicir, que é unha persona que ten moitas publicacións feitas sobre temas de dereitos de acceso á cultura, de protección do patrimonio histórico, cousas incluso concretas como protección dos órganos como elemento patrimonial, é dicir, que é unha persona que se dedica a eso. Os órganos musicales. Efectivamente. Entón, e é das poucas persoas incluso que o fai en todo o Estado. Non hai moitos xuristas que se dediquen ao mundo do dereito da cultura. Carlos é un dos casi, eu creo que ni siquiera os dedos da man nos chegan para contalos. E por outra parte, a outra faceta que ten é que formou parte do goberno que impulsou esta lei. Carlos foi secretario xeral da Consellería de Cultura nos momentos en que se promoveu esa lei, entón tamén coñece as tripas por dentro do que impulsar un traballo legislativo e do que os efectos que poden ter incluso no traballo administrativo e no impulso de programas desde a administración. Entón, eu creo que as dúas cousas concilias el e eu creo que non hai ninguén que poda facer ese papel como el, entón, bueno, deixo ya a palabra para que nos ilumine e nada máis pola miña parte. Pois moitas gracias, Alba. A verdade é que cando me presenta Alba eu sempre me poño colorado porque fala sempre demasiado ben de un. E, bueno, agradecer tamén a vosa presencia. Estamos aquí prácticamente en familia, caras moi coñecidas, caras amigas. Por tanto, tamén teño que agradecer a Consello da Cultura Galega que tivera pensado en min para afrontar este repaso un pouco dos contidos da Lei 17/2006.
unha lei que obviamente ten un significado personal para quen fala, non? Porque non en vano, pois, naquela altura en que se aproba a lei do libro da lectura, pois un estaba dándolo todo, literalmente, como outros moitos compañeiros, que algúns deles están aquí, na Consellería de Cultura e Deporte, nun período en que vivimos todo con moita ilusión, con moito esforzo por facer as cousas de maneira distinta, de facelas mellor para o país, non? Pero, sin embargo, hei de decir que eu non me... A ver, esta lei ten un claro problema de paternidade, non? Parece que todo o mundo reclama quen é o pai ou nai da lei. Eu podería decir 3 ou 4 nomes, non? Empezando por exemplo, un nome que non saiu antes na mesa de debate da elaboración da lei, que foi Pilar García Negro. Pilar García Negro foi quen impulsou a proposición de lei en xuño de 2003 para facer unha lei do libro, da lectura e das bibliotecas, como despois acabou sendo a lei estatal, non? Ese foi un pouco o pistoletazo de saída do debate político arredor do cal se foi construindo a Mesa do Libro como mecanismo de participación do sector na elaboración da lei, porque foi un proxecto que lanzou o BNG, pero o PP, con Manuel Fraga, votou en contra, pero o PP viu que había aí un tema interesante, unha oportunidade de facer política co sector e apuntouse, deu luz verde a asumir como propio esta cuestión. Os traballos de elaboración do borrador pois foron uns traballos, como xa antes foi posto de manifesto, moi detidos, moi prolongados mesmo no tempo, moi prolixos. Xaviera máis Cristina dos avatares do traballo da mesa, me queda un pouco a sensación de que se estaba facendo algo inédito, probablemente no ámbito autonómico galego, que era deixar que o propio sector fixera a súa proposta da lei que el querería ter para regular ese sector. E como en todos os procesos de innovación, pois probablemente se pecou de improvisación, se pecou tamén de amateurismo, e, como Cristina subliñou, tamén se pecou de inocencia. Probablemente non é consciente das limitacións que ten unha lei para transformar un sector tan complexo como é o do libro, polo que despois irei repasando. En calquer caso, era un traballo complexo que non chegou a ser tramitado naquela sexta legislatura do Parlamento galego, 2001-2005, e, por tanto, quedou preparada, quedou quente para que pudera ser enfornada, se así se estimaba oportuno, polo novo goberno de coalición que se constitúe en xuño de 2005. E así foi. Acórdome que xa en setembro, mesmo en agosto de 2005, cando ainda andábamos encollidos nos coches oficiais, non acabábamos de encontrarnos nada cómodos nas berlinas, pois xa se estaba falando na Consellería de como retomar os traballos da Mesa do Libro para desenvolver como propio o borrador e leválo ao Parlamento. Foi un proxecto que asumiu directamente, como sabedes, Luís Bará, director xeral de Creación e Difusión Cultural. Foi unha negociación que se tramitou nesa dirección xeral. Digo, agora retomando en por que me plantexaba o tema da paternidade. Eu non vou reclamar a paternidade de nada nesta... Eu xa bastante teño coa miña paternidade do meu fillo e non vou reclamar a paternidade de ninguna desta lei en concreto. A lei se negociou, o borrador e o proxecto de lei se negociou no seo da Dirección Xeral, e a Secretaría Xeral de Cultura e Deporte o que fixo foi un pouco o traballo de enfornador. Coller a empanada que xa deixou preparada Luís Bará, cos seus membros de equipo e a Mesa do Libro, e tramitala diante do Consello da Xunta como anteproxecto de lei e despois metela no
Parlamento. Unha primeira cuestión que non se sinalou na mesa anterior, pero que a mí me parece que nos debería levar un pouco a reflexión. Na mesa do libro estaba o sector, pero, corríxame Xavier se me equivoco, non había ningún xurista que pudera dar feedback, coñecementos, pautas do que é unha norma legal, de como se configura o campo normativo neste ámbito, de maneira que se pudera traballar mellor na mesa do libro dunha maneira máis eficaz e máis realista, do punto de vista normativo, insisto. Creo que é unha lección para aprender, porque a mí me daba a sensación, cando escoitaba falar a Xavier, de que isto era unha especie, a mesa do libro era unha especie de cooperativa que quería facer un edificio, pero sin contar con ningún arquitecto. O cal está moi ben, que podemos facer un programa funcional do que queremos, pero ás veces tamén para facer unha casa é conveniente saber de resistencia de materiais, da norma técnica eléctrica, de sismoresistencias, etcétera, para que a casa sexa non só habitable, sino tamén mínimamente segura. E, por tanto, a miña intervención como xurista máis ou menos especializado en dereito cultural ou como, secretario xeral que debe ter a visión de conxunto das políticas da Consellería e das estruturas da Consellería, pois non foi tampouco demasiado intensa. Eu acordome que aquela lei eu procureina prácticamente collela como se fora un paquete explosivo, non tocala demasiado, porque eso era un tema que levaba Luís, era mellor non remexer porque precisamente o traballo que fixo Luís foi acabar de pulir os consensos dentro do sector e aí o que se procurou na Consellería foi, no conxunto do goberno, non tocar demasiado eses consensos. Por tanto, en particular, obviamente, con todo o cuidado para que se fixera unha lei dentro dos parámetros legais, pero procurando non entrar demasiado a remexer nos contidos. E esta primeira reflexión nos sirve un pouco para anteceder o que vai ser a miña exposición desta mañán. Deixo aí un pouco para que vexades cales son os puntos que vou a tratar de expoñer. Advertencia. Non vou a martirizarvos con unha análise, con unha glosa, artigo por artigo da lei, cosa que sería o primeiro que faría o profesor de Dereito Administrativo, pero creo que non é o máis útil para este auditorio, nin para este momento. Por tanto, non nos vamos a estender en, por exemplo, estudar en varias columnas como foi evoluindo a fisioloxía de cada precepto, desde os borradores iniciais de 2005, os borradores do bipartito, como foi iso despois mutando no Parlamento a medida que foron avanzando os traballos parlamentares de emenda que teñen que facer os parlamentarios. É un traballo de arqueoloxía xurídica moi interesante, pero que non vou a afrontar aquí, nin tampouco vou a facer unha análise sistemática de cada precepto. Creo que o máis útil para este auditorio vai ser un pouco plantexarnos unha mirada a través do retrovisor. Xa sei que últimamente os retrovisores están de moda en Compostela, pero eu penso que o traballo dos xuristas debe ser tamén un pouco contribuir a avaliar o que foi a aplicación das normas. En ese sentido, a mí me parece que é conveniente dar unha visión un pouco máis técnica. Se nos deixa ese móvil. Quero dicir que é necesario facer unha avaliación técnica do que foi o resultado desta lei, tendo en conta que xa levamos 11 anos de vigor. A lei foi publicada no Diario Oficial de Galicia do 10 de xaneiro do ano 2007. Entrou en vigor aos 20 días da súa íntegra publicación no DOGA, por tanto,
podemos decir que en febreiro de 2007 comezou o vigor desta norma. Por tanto, a estas alturas, pois xa a criatura cumpriu 11 anos, está a piques de rematar o ensino primario e vai empezar xa na ESO, co cal xa nos podemos empezar a plantexar podemos xa interrogarlle a criatura que quere ser de maior, non? Xa podemos tomala como unha persoa con certa capacidade de entendemento, de volición propia, non? Que foi a súa infancia? Que lle aconteceu na súa infancia? Como foi esa infancia? Que podemos esperar dela, non? Do punto de vista técnico, pois unha lei que leva 11 anos aplicándose xa dá bastantes pistas de como é o seu grado de eficacia, de como é técnicamente, e, por tanto, tamén podemos aquilatar mellor que puntos son os que merecen conservarse, que puntos son os que merecen un pouco de darlle unha volta, como se di habitualmente, ou sea, de modificación, non? A lei se caracteriza por ter varios capítulos, 36 artigos, pero eu resumiría un pouco os seus contidos moi rapidamente dicindo que para min son 4 rasgos que caracterizan esta lei. En primeiro lugar, se trata dunha lei que desenvolve un principio rector da política económica social, o acceso á cultura previsto no artigo 44 da Constitución, precisamente dando a través desta lei algunhas normas programáticas que buscan canalizar medidas de acceso á cultura. Por tanto, satisfacendo ese mandato constitucional de compromiso dos poderes públicos co acceso á cultura e singularmente co acceso á cultura galega. E non podemos esquecer que a identidade galega e a pervivencia da identidade do noso país é o fundamento mesmo normativo da nosa autonomía, do Estatuto de Autonomía. Por tanto, a lei, neste primeiro trazo, se pode considerar como unha lei importante porque avanzaba na identificación dun espazo cultural propio, realzando os aspectos simbólicos identitarios propios deste sector e definía un compromiso, por así decirlo, de país co sector do libro, da industria do libro, demandando, por tanto, o correspondente apoio económico público. En segundo lugar, segundo trazo, nun panorama comparado, ainda que non fixen o traballo de buscar que normas legais hai no resto do mundo en materia do libro de edición, pero sí podemos decir que a nosa foi a terceira lei autonómica que abordou este enfoque dunha lei singular destinada a regular o sector do libro nunha comunidade autónoma. A primeira foi a Lei 5/1999 de fomento do libro de lectura da Comunidade de Madrid e a segunda foi a Lei Valenciana 3/2002 do 13 de xuño do libro. Non houbo máis leis autonómicas posteriormente, quizá porque pouco despois de entrar en vigor a nosa lei, en febreiro, como xa dixen, de 2007, foi aprobada e publicada no Boletín Oficial do Estado a Lei Estatal da Lectura do Libro e das Bibliotecas, a Lei 10/2007, explotando, ao meu modo de ver, dunha maneira excesiva, os títulos competenciais previstos pola Constitución e o bloque da constitucionalidade. Mais adiante volverei un pouco a analizar este trazo. En terceiro lugar, aquela foi unha lei que se caracterizou, como xa foi posto de manifesto na mesa, na palestra anterior, pola alta participación e consenso co sector que era o seu destinatario. De feito, un dos seus elementos máis importantes era que a lei se preocupaba de dar cauces de participación, de articular a presenza dese sector no deseño das políticas públicas autonómicas en materia do libro e da lectura. Por lo menos o prevía. Tiñamos aí o Consello, e o seguimos tendo, o Consello Asesor do Libro, a parte de algunhas outras ferramentas que non foron até o momento desenvolvidas como é a Cámara do Libro.
E en cuarto e último lugar, o cuarto rasgo, me parece tamén importante a ser salientado que se aproba por consenso político na Cámara Galega. Os tres partidos da sétima legislatura aproban, dan o seu voto favorable á lei. Repasando un pouco o diario de sesións, bueno, pois López Chaves, o portavoz do Partido Popular, dedicou a súa intervención final a rosmar todo o rato sobre a lei, dicindo que, bueno, que era unha lei que fixera o PP, que o goberno bipartito se limitara a cambiar 4 palabras e que el reclamaba tamén a paternidade da lei. Xa digo que a paternidade desta lei foi moi reclamada. Pero o certo é que, a pesar de esa actitude en rosmona, que se pode tamén entender a nivel político na Cámara Galega, pois o Partido Popular deu o seu sí a esta lei. Por tanto, un alumeamento feliz, un momento de exaltación da amistade ali no Parlamento, todos moi contentos, todos moi... Con López Chaves é difícil exaltar a amizade, pero bueno, en fin, que todo o mundo se apuntou a poñerse a medalla de que co seu apoio a lei do libro e da lectura de Galicia pois saíra adiante. E a partir de aquí comeza a infancia da lei, sai a lei do útero parlamentar, empeza xa a súa infancia, que até o momento, até o ano 2009, hasta marzo de 2009, como podedes imaginar, se desenvolveu nunha galescola, non? Porque se podría decir que a infancia desta lei se pode dividir en dúas grandes etapas. A etapa da galescola, até marzo de 2009, e a etapa, xa non digo da galiña azul, digo do orfanato, que se abre a partir de marzo de 2009, que é unha etapa radicalmente, ao meu modo de ver, radicalmente distinta. A primeira etapa é unha etapa onde a lei é razonablemente atendida polos seus pais, polos seus impulsores. Por exemplo, se fai o desenvolvemento en prazo, algo realmente digno de medalla no ámbito da administración autonómica, que se faga un regulamento executivo en prazo. Non é por nada, pero isto é moi raro. Efectivamente, o Consello Asesor do Libro se aproba o regulamento executivo, se aproba en prazo mediante o decreto 178/2007. Comezan ou siguen os traballos para desenvolver algúns outros aspectos da lei e, tema importante, o respaldo económico orzamentario da lei, eu penso que era razonable, importante, tendo en conta que a Consellería, o Goberno, tratou de estar á altura desa proclamación que se fai no propio artigo 1, no artigo 4 da lei do sector como sector estratégico. E iso se traduciu polo Goberno en compromisos orzamentarios explícitos, claros, en incrementos sustanciais das liñas orzamentarias destinadas a respaldar as axudas ao sector. Ben é certo que naquela altura histórica a comunidade autónoma crecía, a facenda da comunidade autónoma crecía a un nivel importante e a Consellería de Cultura o seu orzamento medraba entre un 8 e 9% anual. E isto daba lugar a un saldo que permitía, obviamente, meter máis gasolina nas liñas de subvención. Nese sentido, pois, vivemos unha etapa afortunada para poder executar a lei, porque a verdade é que había diñeiro e se podía, por tanto, responder a ese desafío que plantexaba a lei. Sin embargo, a partir do ano 2009, pois eu creo que se pode tamén
situar unha especie de cesura, un antes e un despois, non tanto que tamén polo cambio de goberno, que a mí me parece que foi un elemento importante da aplicación da lei, sino tamén porque a partir dese momento comeza o debalo orzamentario das liñas de axuda ao sector. A mí me chama moita atención, por exemplo, as escasas reunións do Consello Asesor do Libro que se producen a partir do ano 2009 e tamén a ralentización do grado de execución a través de decretos dos contidos da lei. Por exemplo, pouco despois de entrar o primeiro gabinete Feijóo, se aproba o decreto 342/2009 que crea o Rexistro Administrativo de Librerías de Galicia, un decreto que xa quedara bastante avanzado da legislatura anterior e precisamente por iso pudo ser aprobado polo Consello da Xunta pouco despois de ter chegado o novo gabinete do Partido Popular a San Caetano. O Rexistro Administrativo de Librerías tivo unha vida efémera porque pouco despois foi suprimido por mor da aplicación dunha vella coñecida da profesora Nogueira, que é a Directiva de Servizos do Mercado Interior, unha directiva do ano 2006 que obrigou a desenvolver a través de leis estatais e autonómicas unha serie de medidas de transposición para remover obstáculos a ese desenvolvemento do mercado interior e, en concreto, un dos obstáculos que se removeu, presuntos obstáculos que se removeu a regulación administrativa deste sector foi o rexistro de librerías que foi derrogado polo decreto 92/2010 como consecuencia da Lei Autonómica 1/2010. O ritmo de desenvolvemento executivo da lei se para aí e non se retoma máis que en 2015, cando se aproba o decreto 46/2015, polo que se crea a Libraría Institucional da Xunta de Galicia. E pouco máis hai de desenvolvemento da lei. Tamén é moi salientable que non haxa nos repertorios jurisprudenciais ningunha sentencia que mencione ou que aplique a Lei 17/2009. Este é un indicio bastante relevante de cal é a súa natureza administrativa, porque nós, polo menos, os profesores de dereito administrativo, consideramos que unha lei que non é debatida na xurisdicción contenciosa administrativa é unha lei sospeitosa, unha lei rara, unha lei que realmente non ten un contido interventor mínimamente intenso, porque se non dá problemas no seu xiro administrativo é que, a súa densidade normativa non é probablemente a idónea. E se comparamos as magnitudes de gasto dos orzamentos de 2009 e de 2019, eu aquí sí que vou non sei se a corrixir, pero a complementar probablemente o que comentou antes Håkan, porque se en vez do ano 2006 para facer a conta, collemos o ano 2009, que foi o pico, o cumio do orzamento dedicado a executar a lei do libro de lectura, pois comprobaremos que o descenso do gasto público autonómico en liñas destinadas a financiar o sector descendeu un 70%. Por lo menos, eu fixen a conta, collín as partidas do orzamento do ano 2009 e do ano 2018, homoxenizándoas, sin contar as partidas destinadas ao libro escolar, e no ano 2009 o conxunto de partidas me dá un resultado de 7.686.000 euros de gasto. E o ano 2018 as mesmas partidas me dan unha suma de 2.303.000 euros. 7,5 millóns a menos de 2,5 millóns. Un descenso
moi notable e, desde logo, que, ao meu modo de ver, desminte moito a idea de que o sector do libro galego é un sector superfinanciado ou un sector donde se dan capturas de renta por parte de determinados sectores máis ou menos galeguistas do país. Eu creo que esa prédica, esa imaxe non se dá en absoluto. Desde logo, o nivel de apoio orzamentario ao sector é realmente ínfimo. E, desde logo, preocupantemente baixo. Desde logo, non se corresponde este nivel de gasto coa proclama que fai a lei do sector do libro como un sector estratégico. Isto é así. Mais aínda, é doblemente preocupante tamén que este descenso tan grande experimentado polas partidas de apoio ao libro non se vislumbre unha recuperación do ADA. Un descenso do 70% vai ser moi difícil de recuperar. En un escenario plurianual se podría pensar que se podría, daqui a 10 anos, recuperar. Pois eu creo que vai ser complicado. E vai ser complicado porque as perspectivas macroeconómicas, os axustes e actualizacións dos programas de estabilidade que o Reino de España lle manda a Bruselas, pois siguen dicindo que o Reino de España debe seguir gastando menos e debe gastar menos. Por tanto, debemos seguir apretando a baixa o gasto público e especialmente o gasto público en educación e en cultura, que, como a crise puxo de manifesto, é o nicho que, máis alá das proclamas legais, recibe máis intensamente os impactos dos recortes. Diante desta situación tan brevemente pero inquietantemente descrita, o que cabe preguntarse, e o auditorio se preguntará, é se a lei 17/2006 caiu na irrelevancia, se é unha lei zombi que camiña sen vida e, por tanto, se é unha lei que podemos seguir deixando estar aí como unha especie de xarrón chinés que non molesta e adorna, nos fai a vida máis agradable cando miramos para el, pero non aporta nada sustantivo á configuración das políticas públicas da comunidade autónoma. Que facemos coa lei 17/2006? A suprimimos, a modificamos, e se a modificamos, en que sentido a podemos modificar? Pois, para responder a estas preguntas, o importante é sempre mirar con bons retrovisores o que foi esta infancia de 11 anos da lei. E esta idea, a idea de avaliar o resultado, xa abandonando a metáfora dos retrovisores, avaliar os resultados da lei é algo que non se pode facer de maneira amateur. É algo que non se pode improvisar. E algo que tampouco está sometido á vontade ou á discrecionalidade da comunidade autónoma, da Xunta de Galicia. De feito, desde a entrada en vigor da Lei de Economía Sustentable do ano 2011, corroborada despois pola Lei 39/2015 de Procedemento Administrativo Común das Administracións Públicas, existe a obriga básica para que todas as administracións públicas fagan periódicamente a avaliación normativa do resultado de aplicación das normas. E é un mandato do legislador básico. E é un mandato razonable, porque a tendencia comunitaria e unha tendencia que se está recebendo con maior intensidade tamén no Reino de España é o de abandonar a improvisación normativa, esa discrecionalidade política que deixa moita manga ancha para que os gobernos, os sucesivos gobernos, en función das súas ideoloxías, moi lexítimas, pero non deixan de ser ideoloxías, fagan leis. Esta tendencia tan hispana, de que o goberno que chega coa ideoloxía fai a lei correspondente sin importarlle cal foi o resultado da lei que deroga
ou sin facerse preguntas cara ao futuro, basándose en datos empíricos, isto debe ser alterado. E esta cultura administrativa e político-administrativa está moi arraigada. De feito, un dos ámbitos, unha das comunidades autónomas onde máis arraigada está esta forma de proceder é precisamente en Galicia. De verdad que non o digo, abandono calquer tipo de intención política en decilo. Creo que é unha afirmación bastante obxectiva decir que a Xunta de Galicia e o Partido Popular non é excesivamente amigo de avaliar empíricamente os resultados da aplicación das normas. Ben vemos que, de feito, quen fornece de datos das políticas culturais en Galicia é o Observatorio da Cultura Galega. Pero a Xunta de Galicia non se preocupa excesivamente de mellorar as operacións estatísticas no ámbito cultural e, desde logo, en determinados asuntos clave, fuxe propositadamente de facer unha análise mínimamente empírica respaldada por datos do resultado das políticas. Me estou referindo, me quero referir brevemente á famosa disposición adicional quinta do decreto 79/2000 para o plurilingüismo no ensino non universitario, que leva sistemáticamente incumpríndose desde que se aprobara este decreto, de maneira que seguimos sin ter datos reais, obxectivos, contrastables empíricamente sobre o grado de utilización do galego no ensino. E despois te encontras con que vas ao informe periódico que manda o Reino de España a Estrasburgo para informar de como vai executando os compromisos da Carta Europea das linguas regionais e minoritarias, e te encontras con uns datos que os datos de presenza do galego no ensino os fan os inspectores de educación. Son el cuerpo armado do goberno, nada máis e nada menos. É dicir, que son datos que, bueno, non se pode decir que se xan manipulados, pero que, desde logo, sí están claramente cociñados. E tamén sería, nesa mesma liña, outro dos aspectos, outro dos campos onde a carencia de datos empíricos nos impide coñecer realmente cal é o terreo que estamos pisando, pois tamén o asunto do sector do libro e das restantes industrias culturais. Penso que estas eivas endémicas, a pesar de seren tan arraizadas, deben ser superadas. Entonces, a primeira idea que eu querería lanzar, a primeira reivindicación técnica que a mí me parece necesaria, é a necesidade de que estudemos con seriedade os datos empíricos que temos ao noso dispor, en concreto, a diagnose preparada polo propio Consello da Cultura, cuxos datos acaba de explicar Jocan, para que avaliemos o resultado, a eficacia desta lei. E, desde logo, si casamos ou si tratamos un pouco de poñer en relación os avatares cuantitativos da evolución do sector coa aplicación da lei, a conclusión, coido eu, que é clara, e é que o sector evoluiu con independencia absoluta da lei. É dicir, a lei non tivo eficacia realmente en marcar a pauta de evolución económica do sector. Por tanto, tampouco pudo actuar a lei dunha maneira contracíclica frente ao dano provocado pola recesión nos anos duros, e isto penso que é unha reflexión importante para podermos mellorar tamén de cara ao futuro a eficacia da lei. Dito isto, paso xa ao punto cuarto, os elementos xurídicos esenciais da lei que, ao meu modo de ver, nos dan os tres ámbitos de reflexión para que podamos mellorar a eficacia regulatoria desta lei. En primeiro lugar, é certo que a regulación, calquer regulación do libro e da lectura,
pois ofrece unha complexidade importante. E unha complexidade importante derivada da propia natureza do obxecto que hai que regular. O libro non só é un ben cultural, non só é un ben que transmite significados culturais, que transmite valores identitarios, senón que tamén é un ben de natureza comercial, un ben de natureza económica. E desde ese punto de vista se produce aquí un entrecruzamento entre títulos competenciais diversos, o que os xuristas denominamos entre títulos competenciais determinados polo bloque da constitucionalidade. En ese sentido, hai que sinalar que a complexidade do marco é doblemente intensa. Por un lado, como ben cultural se está producindo nos últimos anos unha reexplotación ou reutilización de títulos constitucionais por parte do Estado para aumentar o espazo regulado por normativa estatal. En esa medida, estreitando as marxes do posible por parte das leis autonómicas. Pouco despois de aprobarse a nosa lei, se aproba a lei do libro, a lectura do libro das bibliotecas, a lei estatal, aducindo o comodín competencial máis utilizado nos últimos anos para que o Ministerio de Cultura volva outra vez a recuperar terreo frente ás comunidades autónomas. O artigo 149.2. O servizo á cultura como elemento esencial do Estado que debe, por tanto, presuntamente sustentar, aínda que non o diga a Constitución, unha potestade normativa cuasi básica para regular, neste caso, certos aspectos básicos do libro, como o ISBN ou o depósito legal ou o prezo fixo do libro. Aspectos onde, por tanto, as comunidades autónomas pasan a ter un papel de desenvolvemento normativo e moito máis residual a medida que a densidade da normativa estatal aumenta. Por outro lado, ademais desta recuperación do campo cultural por parte do Estado, temos tamén que a regulación do libro en canto sector comercial toca competencias económicas do Estado, toca competencias relativas ao mercado interior, ao comercio. En ese sentido, tamén pasan a ser absorbidas pola maquinaria estatal. Ademais, hai outros títulos competenciais estatais que son utilizados polo Estado dunha maneira, a meu modo de ver, excesiva e impiden que, por exemplo, se podan desenvolver políticas tributarias máis axustadas a cada comunidade autónoma neste sector. A Lei 17/2006 caracterízase por non tocar por non propor ninguna medida de tipo tributario. É certo que os tributos cedidos á comunidade autónoma son escasos, os tramos de xestión autonómica pois son poucos, pero hai marxes. Hai marxes porque hai tributos onde se poderían utilizar as potestades normativas da comunidade autónoma para poder, por exemplo, establecer bonificacións sin ter que, por exemplo, ir a réxime de IVA ou se non, estou pensando, por exemplo, en tributos como de doazóns. A doazón, por exemplo, para favorecer que se doen librerías privadas a bibliotecas públicas, de maneira que se poda facer unha política de estímulo deste tipo de operacións que eu creo que redundan no incremento dos fondos das bibliotecas públicas, mesmo en algúns casos con fondos de notable valor. Deste mapa competencial moi someramente descrito, o certo é que as competencias autonómicas aparecen excesivamente
capiti disminuídas. É dicir, temos poucas marxes para desenvolver un intervencionismo máis denso, máis incisivo, porque se queremos facer un intervencionismo máis denso abandonando a acción de fomento que constitúe o núcleo duro desta lei, nos podemos encontrar con unha impugnación da lei ante o Tribunal Constitucional. O segundo aspecto que me parece tamén relevante para reflexionar a ausencia dunha política integral sobre o libro. A lei non acaba de apurar excesivamente a reunión no seu de todos os aspectos relativos á política do libro. Penso, por exemplo, no tema dos libros de préstamos, programas de gratuidade do libro, que se regulan extramuros da lei, a pesar de ter unha importancia esencial na configuración do sector. Penso, por exemplo, facendo un pouco tamén xa de autocrítica, no feito de que, a pesar de que hai un consenso en Europa de que o libro é un sector das industrias culturais, cando creamos a Axencia Galega das Industrias Culturais, nos non incorporamos o sector do libro a esa axencia. E a mí me parece que este é un tema onde habería que volver a reflexionar, porque precisamente unha das lecturas que se fixo no bipartito foi a lectura estructural, é dicir, dos instrumentos burocráticos que temos para concentrar políticas nunha única entidade, nun único orzamento e con un orzamento propio, que se afastara da dinámica tan complexa para os xestores da sucesión da anualidade do orzamento. Cando estamos traballando con subvencións, e Xavier sabe o mellor que ninguén, cando estamos traballando con subvencións públicas e con orzamento público, o feito de que non teñamos segregada unha conta distinta nunha entidade personificada distinta, pois te obriga a que o ciclo de xustificación das subvencións sexa anual, e isto dá lugar, no ámbito dos sectores culturais, a moitos problemas. Por exemplo, estou pensando nas axudas audiovisual, con aquelas polémicas que había para pasar as subvencións a fase O, que aí se facía todo tipo de majas para que se pudera pasar os proxectos a fase O, porque a anualidade da dinámica subvencional non se corresponde coa plurianualidade dos proxectos do audiovisual. Entón, había aí desaxustes, e unha das cousas que considerábamos que era posible facer era precisamente buscar un instrumento administrativo máis adaptado a ese sector das industrias culturais. E eu penso que foi unha boa medida, aínda que, bueno, se podría facer outra xornada sobre a regulación legal do audiovisual e dos seus avatares, porque ademais teñen bastantes paralelismos a regulación do sector do libro e ao sector do audiovisual. Pero aí non fomos quen de integrar nun único instrumento administrativo a política referente aos sectores creativos das nosas industrias culturais. E esa política pública integral é cada vez máis necesaria. É cada vez máis necesaria porque é necesario ter sempre á vista o conxunto dos problemas que plantexa hoxe a xestión do libro. Vou poñer un exemplo, xa para ir rematando, pero, bueno, tamén queda un último punto, pero non me vou resistir a poñervos un exemplo, porque ademais é de bastante actualidade e estamos todos rompéndonos a cabeza con este tema. Compra pública de libros. Nova lei de contratos. A compra pública de libros se ten feito, polo menos no ámbito da Comunidade Autónoma, mediante a utilización dun procedimento que era o procedimento negociado sin publicidade, que era un procedimento mediante o cal se protexía as editoriais, se compraba directamente as novedades editoriais a cada editorial, impedindo, por tanto, que na
compra e fornecemento deses libros se meteran distribuidoras que poderan utilizar economías de escala para facer ofertas máis interesantes do punto de vista meramente económico, pero menos interesantes para a protección do sector das industrias do libro en Galicia. Durante moitos anos se convenceu aos interventores da comunidade autónoma, eu acórdome de batallar moito con Marichu, porque, bueno, a primeira interventora que tuve era unha santa, Araceli, pero a outra era un puma. Entonces, de feito, é a secretaria xeral do Patrimonio de Facenda, Marichu. Marichu deu a batalla para que licitáramos en concurso aberto a adquisición de libros. Bueno, houve que tratar de convencela e tratar de poñer encima da mesa todos os argumentos de protección do sector. Pois ben, resulta que o 9 de marzo entra en vigor a nova lei de contratos, que suprime o negociado sin publicidade, que, por tanto, nos elimina esta ferramenta que tiñamos para protexer a adquisición de editoriais de libros galegos. Bueno, pois hai unha especie de pánico nas universidades españolas porque a Universidade de Sevilla licitou un acordo marco por valor de casi 3 millóns de euros para a adquisición de novedades editoriais na Biblioteca da Universidade de Sevilla. E quen gañou o concurso? Amazon. Claro, entonces empezan a saltar todas as alarmas e xa están os asesores xurídicos das universidades españolas buscándolle 3 pesos ao gato para non ter que convocar concursos abertos, para non ter que ir ás fórmulas que agora se está recomendando a nova lei de contratación pública. Hasta o punto de que grandes gurús da contratación pública en España están reclamando a teoría de que a adquisición de libros non está incluída no ámbito de aplicación da lei de contratos, porque se trata de adquisición de propiedad intelectual. Xa non estamos ante a suministración dun ben moble, dun libro, como ben moble, sino que lo vemos de outra manera. Ya non vemos las páginas físicas del libro, xa vemos a propiedade intelectual do libro. E por aí xa hai sesudos informes que, como digo, están dicindo que como adquisicións exentas da aplicación da lei se poden comprar a quen queiramos a caño. Un libro cunha libreta. Exactamente. La libreta non tiene nada, pero o libro ten unha creación. E como tal creación é soporte dunha obra susceptible de propiedade intelectual. En definitiva, que quero dicir con este exemplo? Que cando fagamos a vindeira lei do libro e da lectura, se é que a facemos, ou polo menos se lle damos unha volta a esta, hai que ter sempre a mente posta en ter todos os instrumentos que podan afectar o libro incluídos na lei. Ter esa visión estratégica de conxunto é fundamental para que a lei realmente gañe en eficacia. E por último, o terceiro aspecto relevante. A lei dixo, as leis do libro, como dixo José María Baño León, catedrático da Universidade Complutense de Dereito Administrativo, as leis do libro son unha especie de leis promesas, leis programáticas, cartas de amor que se lanzan os políticos ao sector editorial e viceversa, pero que non acaban sendo respaldados por mecanismos xurídicos que fagan eficaces esas normas, eses compromisos programáticos. A lei contén, neste sentido, un claro déficit deses mecanismos. Non hai, por exemplo, unha reserva dunha porcentaxe de orzamento da comunidade autónoma para respaldar este sector presuntamente estratégico. Por certo, a reserva que constaba do 1,5% do orzamento
autonómico para políticas de patrimonio cultural na disposición adicional quinta da Lei 8/1995 desapareceu na nova Lei de Patrimonio Cultural, a Lei 5/2016. É unha cousa curiosa, porque era unha das poucas normativas autonómicas onde se respaldaban as políticas de gasto en patrimonio cultural con unha normativa legal, unha regla legal clara. Se vades a memoria de impacto normativo da nova Lei de Patrimonio Cultural, non encontraredes ningunha pista, nin ningunha explicación de por que se suprime isto. Simplemente non interesa. Non interesa porque o legislador o que quere non ter as mans atadas. E isto dá unha pista de que este tipo de mecanismos son eficaces se se utilizan correctamente. Vale. Outro aspecto onde se podería plantexar outros instrumentos xurídicos de garantía do gasto, bueno, pois aumentar a habilitación aos particulares para que podan presentar demandas contenciosas administrativas en caso de que os orzamentos públicos non conteñan o suficiente respaldo para as liñas de gasto que a lei declara estratégicas. Pódese pensar, bueno, isto é irrealizable. Pois non é tan irrealizable porque, de feito, no ordenamento local hai a Lei de Facendas locais concede acción aos veciños para que podan presentar reclamacións aos orzamentos do Concello e mesmo ir ao contencioso administrativo no caso de que o orzamento do Concello non sexa suficiente para respaldar servizos públicos obrigatorios por lei. De maneira que o dereito público, se ampliamos un pouco máis a visión, contempla mecanismos que permitirían, de algún xeito, empoderar aos cidadáns para que as normas meramente programáticas desta lei se podan realmente facer eficaces na práctica. Penso que con estas reflexións, pois, din a miña opinión, o meu balance desta lei, o que a mí me parece máis importante, apuntei algunhas liñas de posible evolución, de posible mellora, para que realmente o necesario respaldo a este sector poda ser máis eficaz de cara ao futuro. Máis nada, moitas gracias. Ben, bueno, xa ven que os vos guitarristas saben tocar os solos e ademais traen a partitura aprendida e fana de ouvidas así sin moito esforzo. Entón, eu creo que foi unha intervención completa tanto polo balance do pasado como por haber perspectivas de futuro e por conectala con moitos outros temas que están tamén en xogo. E temos aínda tempo para preguntas, para coloquio. Entón, quen quera pedir a palabra. Xavier. Sí, Ahora xa viña para aquí. Bueno, despois... Gracias. Nada, un par de comentarios breves. A raíz un pouco da intervención de Carlos, tamén das da mesa anterior, unha das conclusións que saco, non, digamos, incidía tamén a propia Alba na súa presentación, é que, digamos, a existencia dunha lei para este sector, igual que para outros, digamos, non é condición imprescindible, non, para que desde as políticas públicas se podan desenvolver pois estrategias sólidas, non, de apoio a un sector determinado, pero sí que é certo que, bueno, é unha ferramenta valiosa, non, na medida, ademais, en que se fai, como se fixo no caso galego, pois desde unha construcción de consensos, non, por parte do propio sector, eu creo que especialmente valiosa, non. A clave, claro, é o grau de desenvolvemento que ten, neste caso, a propia lei, no caso galego, o pouco desenvolvemento que tivo, non. Valería do lei do libro como valería de tantas outras, non. E creo que ese é un pouco, pois, unha das primeiras conclusións iniciais, non, da propia xornada, non. Eu penso que esa é unha das cuestións que todas e todos temos na cabeza, non. E despois, con respecto a propia natureza da lei e o que decía, o comentario que facía Carlos sobre o tema da AGADIC, non. Ti non reclamas a paternidade no caso da lei do libro da lectura, sí que tes gran parte da paternidade no caso da lei da AGADIC,
Eu creo que ese comentario que facías a respecto da inclusión do sector do libro, dunha dimensión do libro, que é a dimensión empresarial da industria, porque o ámbito do libro é moito máis amplo, eu vexo de forma diferente. Estaba revisando un pouquiño agora a lei a medida que falabas. Eu creo que a Agadic non tería ningún problema. Na propia exposición de motivos da lei da Agadic se di explícitamente que a transformación de IGAE en Agadic se fai, digamos, para pasar dunha lógica sectorial, un organismo vinculado únicamente ás artes escénicas e á música, a un organismo de outro tipo, unha axencia que aborde dunha forma estratégica o apoio ao ámbito da produción privada, dos sectores privados e, por tanto, industriais, se lle queremos chamar así, non? E aí, de forma explícita, non se nomean os sectores, pero sí que na explicación que se fai despois no articulado prevese perfectamente que o ámbito do libro, da industria do libro, pode ser perfectamente un deses sectores, non? Eu que creo que no caso da Agadic ocorre igual que no caso da lei do libro. No caso da Agadic temos unha lei do 2008 que despois non se empeza a desenvolver ata 4 anos despois. O Estatuto da Agadic é de 2012, non? Por lo tanto, temos, no ámbito cultural galego, creo que temos ferramentas, poden ser mellorables, pero en todo caso son ferramentas que poderían dar de sí, pero o que faltou, digamos, foi vontade política e, digamos, unha vontade de, pola propia Xunta de Galiza neste caso, de asumir o papel que eu entendo que lle corresponde como administración que ten o papel central no desenvolvemento e na planificación das políticas culturais nese ámbito, non? Entón, bueno, non era unha pregunta en sí, sino un par de reflexións pequenas a respecto das intervencións, non? Totalmente de acordo, Xavier. Vamos, non sei que máis engadir. Sí que é moi preocupante esta especie de traballo de Sísifo, non? Que moitas veces se plantexa nos ciclos políticos, porque eu penso que como país deberíamos tamén reflexionar un pouco como sucedemos ou como asumimos os resultados de outras legislaturas para outro tipo de enfoques, non? E eu creo que a pesar de que, a ver, da época do bipartito parece que o único que fala nestes momentos é o PP, máis que nada para falar mal, sempre nos pon a feder, non? Pero é sintomático de algo. De feito, hai moitas pegadas todavía da acción política administrativa que se fixo naquela época que todavía pervive. O problema é que pervive, pero sin azos, sin vida, porque, obviamente, aí sí que a visión política do Partido Popular é netamente distinta e eu creo que eu non acepto esta visión puramente simbólica das políticas culturais que moitas veces asume o Partido Popular, non? De que isto, vamos, o actual secretario xeral de Política Lingüística me vai perdonar, pero moitas veces falando con el notas que a xente, que os cargos do Partido Popular o único que queren é que non pase nada, que non se lle remexa o galiñeiro, é máis ou menos ir tirando, pero creer realmente no sector, traballar para superar as eivas obxectivas que todos vemos, creo que se traballa bastante pouco. Para algo é un partido conservador, non? De feito, conservan aí as leis, as conservas en formol, e, bueno, están aí. Non fan mal, pero tampouco fan ben. Aí, sí. Hola, nesa valoración a posteriori que faz da lei do libro e da lectura, como ves, por exemplo, a lei do Estado español é lei do libro da lectura e das bibliotecas, e aquí van separadas. Lei do libro da lectura e, por outra banda, a das bibliotecas. E, ademais, así como a lei do libro da lectura é moi ambiciosa, a nova que se fixo de bibliotecas é bastante similar á anterior e moi conservadora, tal como falas agora. Crees que se fora en conxunto podería, digamos, as bibliotecas ser un sector que apoyase esas eivas que tiña a lei do libro e da lectura que acabas de mencionar ou non ten nada que ver? É dicir, como valoras eso de que vayan por separado? A ver, normalmente as opcións de política normativa de por que faz unha lei sobre un determinado sector, un determinado ámbito, obedecen máis que nada a inercias e a tradicións, non? E ese tamén foi un debate probablemente infinito de como separar, ou se é conveniente separar e hasta que punto se pode separar o que é regulación de depósito cultural, de patrimonio cultural
de outros aspectos máis dinámicos, máis creativos da cultura, da política cultural. Por que se fai unha lei de bibliotecas singular? Pois obedece a unha tradición. Se podería facer unha lei do libro da lectura das bibliotecas galegas? Pois perfectamente, simplemente sería integrar e probablemente habería cousas moi positivas nese sentido. De feito, creo que é un dos puntos onde hai que reflexionar cara ao horizonte unha política normativa máis omnicomprensiva dos problemas, que é a tese que eu manifestei nesta intervención. Penso que, por exemplo, a regulación das bibliotecas, a lei de 2012 de bibliotecas, que contén regulación sobre bibliotecas escolares, merece unha posta en común coa política de estímulo do libro. Penso que se gañaría en do campo de xogo e, por tanto, en pertinencia da política pública. De cara ao futuro, eu penso que se podería afrontar perfectamente unha refundición de ambas normas. Algunha pregunta máis? Eu teño unha pregunta, medio reflexión, medio pregunta, que é o fío do que decías de Agadic, que claro, de entrada soa o que decía desos dous, non sei se o mellor Xavier Campos tamén pode engadir algo, de entrada soa moi prometedor, pero vendo como está a funcionar hoxe Agadic, pois eu penso que case é mellor que o libro non este aí. Non sei a opinión que tedes vos, non? Entón, bueno, claro, isto ten que ver un pouco co problema de fondo que sinalabas ti, non? De como esa especie de adanismo que se produce con cada cambio de ciclo político. E a outra era moi breve, xa sei que son simplificacións, un pouco aquí te pillo, aquí te mato, que non está moi ben, pero como me gustou moitísimo a tua intervención, me quedei con ganas de ir máis alá. 3 medidas concretas que si ti neste momento tiveses responsabilidades políticas ou interlocución directa, tomarías 3 ou 2 ou 4 para non seas cutre. Digo por resumirmos un pouco e bueno, por non ir a letra pequena, non? É dicir, de todo o que ti, de todos os camiños que abriches, cales serían os prioritarios neste momento para efectivamente actualizar e facer viable na Galicia do 2016 post-crise e con todo o desenvolvemento legal que houve polo medio a lei. Bueno, respecto do de Agadic, o funcionamento actual de Agadic, pois obviamente xa entra dentro dos parámetros da continxencia, do contingente histórico, non? Quero dicir, o instrumento, eu sigo pensando que é un instrumento moi bo, moi útil e innovador no panorama autonómico comparado. Pero as ferramentas poden ser utilizadas de moi distintas maneiras e se non é unha prioridade política Agadic, pois claro, pasa o que pasa, non? Non me chegan moi boas noticias do funcionamento de Agadic. Bueno, eu a verdade xa deixei de seguir incluso o día a día do que pasa por aquí por Compostela, máis que nada por non prexudicar aínda máis a miña saúde mental e o meu deterioro cognitivo avanzado, non? Pero a min o que máis me preocupa non teñen punch no conxunto de acción da Xunta de Galicia. É dicir, non... O cultural non se vive con paixón polos xestores, non se entende realmente o importante que é a identidade deste país e da nosa responsabilidade como xeración de afianzar a nosa cultura. Eu creo que non se vive e iso leva a que, bueno, pois haxa moita mediocridade, haxa moita perda de tensión. Eu a verdade penso que sinceramente, as 3 maiorías absolutas do PP están causando estragos na Xunta de Galicia porque penso que hai un aburrimento, un tedio, non hai pulso. E de feito, eu penso que, xa que estamos nos minutos de ambigú, eu penso que os conselleiros teñen niveles de xefe de servizo
os directores xerais teñen niveles de subdirector, os directores teñen niveles de xefe de sección. Quer decir, que hai unha perda de capacidade política e administrativa manifesta para tirar realmente polas políticas públicas. Lo digo sin acritud, desde el cariño y el respeto. Pero eu teño esa visión que non me parece tan... desde o máximo respeto que teñen todos os xestores da Xunta de Galicia, pero me parece que a veces a tensión hai que dala desde arriba, e se non se dá desde arriba, pois non hai. Medidas para un plan de choque respecto da lei do libro e da lectura. A primeira, desde logo, é facer un estudo de impacto normativo. É dicir, facer unha avaliación, unha diagnose, un balance da aplicación da lei. Como se fai? Se se fai dentro da casa ou se se fai externalizando a cousa, se se fai encomendándolle un traballo ao Consello da Cultura Galega, bueno, aí as fórmulas xa son a gusto do decisor político. En calquer caso, que se tome en serio facer unha análise obxectiva, contrastada e plural. Non me vale que se fuxan dos datos empíricos, non me vale que se designen persoas de confianza que sepamos que nunca nos van facer dano. Non. É importante que as diagnoses se fagan de maneira profesional e de maneira responsable. E a partir de aí, eu creo que, como dixen, xa non sei se se poderá facer nesta legislatura, eu creo que non, pero de cara a unha futura legislatura eu me plantexaría realmente con este argumentario que acabo de engadir e contrastando cos datos empíricos que te dá un pouco tamén as luces largas por onde podes ir, eu penso que habería que facer unha modificación da lei para aumentar a súa densidade normativa e atar mellor o orzamento público ao sector. Eu creo que hai marxe. Aínda que non teñamos máis diñeiro no seu conxunto na comunidade autónoma, eu penso que hai todavía marxe para dar medidas de estímulo tanto para o libro como para a lectura. E, bueno, por dicir algo máis concreto, a ponencia de hoxe, pois, la poñerei ao voso dispor e tratarei de publicala para que sirva para algo, non? Ali atrás, creo que hai... non? É que creamos moi pouco, mentre vai chegando o micrófono, creamos moi pouco coñecemento sobre as nosas propias leis. E isto é un déficit que ten causas, claro. É que eu creo que hai un interés de que non se fale das leis e que as leis sexan simplemente unha especie de decorado de spaghetti western, porque esta é a nosa tradición normativa patria. Me refiro de la outra, non da nosa. É dicir, aquí, desde que nos anos 50 nos peleábamos aí con la ONU para decir que éramos un Estado de Dereito, seguimos con unha tradición de utilizar as leis como ferramenta de creación dun plató. E Manolo Fraga fixo moito por continuar esa tradición porque, no fondo, el era un dos membros máis conspicuos desa tradición do spaghetti western, non? E sinceramente, que hai moitas leis autonómicas que precisamente se sacan ao doga e se deixan aí. A Xunta ten uns déficits terribles de desenvolvemento regulamentario, pero non nesta materia, en todas. E iso son causas endémicas que teñen a ver coa concepción mesma do produto lei en Galicia, que é un produto, como digo, máis pensado para a decoración que para a transformación social. Eu só apuntar unha cousa engadindo isto que di Carlos, un exemplo concreto que, digamos, co que me atopei eu estes días. Eu traballo máis en temas de dereito ambiental. O ano pasado aprobouse con gran pompa e ao fío de que os portugueses estaban levando todas as empresas para Portugal e había que conseguir que quedaran no solo galego, unha lei que se chamou Lei de Iniciativas Empresariais de Galicia e que se bautizou, sobre todo dos sectores ecoloxistas, como Lei de Depredación de Galicia. Esa lei aprobouse no mes de outubro.
puramente propagandística e, digamos, con uns efectos desreguladores bastante claros. No mes de decembro foi modificada ca lei de acompañamento de orzamentos. Iso mostra hasta que punto mandas unha lei non pulida ao Parlamento que non te chega a durar nin 2 meses. Está tan mal feita, digamos, se o efecto que queres cumplir é ter portadas nos xornais e contrarrestar ese efecto de que se están creando moitas empresas no norte de Portugal e non no solo galego industrial que hai a 15 kilómetros. E entón chegan ao DOGA cousas que duran 2 meses no DOGA. Entón, eso é un pouco o que comenta Carlos, que unha boa parte das leis que temos no ordenamento autonómico, moitas están xa desfasadas, entón xa non deixanse de utilizar polo paso do tempo. Siguen aí, non están derrogadas. E outras fanse así, para sacar un titular un fin de semana. Son estrategias de publicidade e propaganda. En vez de gastar diñeiro en publicidade nos medios de prensa escrita, pois sacas unha lei no DOGA e iso te permite lanzar unha campaña de antes e despois. En fin, había unha pregunta por aí. Había unha así. Pode ser a última, creo que xa estamos xusto no tempo así casi de feche. Non, máis atrás, unha rapaza... Non levantou detrás a de negro e vermello. Non. Equivoquei meu, entón estaba peinando. Non hai ninguna máis, logo. Bueno, pois entón, moitas grazas a todas e a todos. Eu creo que o coloque tamén foi enriquecedor e pola tarde quedades emplazados e emplazadas ás 4:30 da tarde puntuais, porque hai moitísima xente para falar moi interesante e así despois podeses sair a tomar unha caña acabando cedo. Bueno,